Estás a escoitar Ágora, un espazo onde achegarte os contidos do Consello da Cultura Galega en formato podcast. Seteventos Vendaval, a relación de Galicia con Portugal. Unha viaxe con figuras como Inés de Castro e Paz Andrade. Un podcast do Consello da Cultura Galega, nas voces de Gabriel Fuentes e David Gesteira. Xavi, estou pillada aquí atrás de todo, a ponte non vai nin para diante nin para atrás. Eu estou 2 coches por detrás. Xa cho dixen, volver de Valença a estas horas é un clásico dos nosos castigos de profe, pero xa te farás. Pois mira, levo toda a tarde pensando na excursión. Os rapaces falando cos de Valença como se fosen do mesmo patio, e nós intentando seguirlles o ritmo. É que aquí é así. Eles non ven fronteira ningunha. De feito, ni lingua distinta, se me apuras. Ti pensa que hai moitos que teñen familia na outra beira do río Miño. Para min foi bonito de ver, fíxate. Cando cheguei todo isto sorprendíame. Agora, non sei, sinto case como meu. Muller, case como teu non. Ti xa és dunha beira e media. A vaca é de onde pace. Nin tanto nin tampouco. Pois ben que te defendías hoxe co portugués. Defendía, digamos que sobrevivín con elegancia. Mira, o que non vou sobrevivir eu é a este atasco. Miña naiciña do Carme. Como isto non arranque nun par de minutos, baixamos tomar un café e deixamos que a retención respire. Ti sí que sabes propoñer excursións. Grándola Vila Morena. Benvidos e benvidas a Seteventos, o podcast promovido polo Consello da Cultura Galega, onde exploramos o fío universal que conecta Galicia co resto do mundo. Con cada episodio, con cada evento, poremos foco nos intercambios entre a nosa cultura e a dos outros povos. Estas viaxes non serían posibles sen os testemunhos, as historias e os documentos recollidos e conservados polo propio Consello da Cultura Galega. Contidos que, por certo, están abertos para quen queira seguir mergullándose nestes relatos que vos presentamos en Seteventos. Eu son Gabri Fuentes. Eu son David Gesteira. En este segundo episodio deixámonos levar polo vendaval para descubrir Portugal, porque, aínda que nos pareza extraño, estamos moi preto, pero a vez moi lonxe. Desta volta non fai falla coller o barco, Gabri. Cruzar unha ponte camiñando é todo o que temos que facer para chegar. Pois imos aló, desexando ver que nos atoparemos no país veciño. Os romanos eran moi bons conquistadores, e iso é algo que non podemos negar. A historia fálanos dun extenso imperio moi ben controlado. ¿Qué escribes ahí? Dice, romanos, marchaos a casa. De eso nada. Eu creo que moita xente coñece as súas famosas formacións militares ou as súas diversas formas de organización política, pero poucos coñecen e saben das súas eficaces vías de comunicación e redes de estradas que permitiron controlar o seu comercio e imperio. Algún dos vestixios que chegou a nós son os miliarios, unha especie de columnas cilíndricas que marcaban as distancias e as vías de comunicación. O que permitía un control absoluto sobre as comunicacións terrestres. E se nos achegamos a Galicia veremos unha cantidade nada despreciable. De feito, os especialistas catalogan esta zona como extraordinariamente abundante. Como vías romanas máis destacadas da Galicia daquele momento podemos mencionar a vía 18 entre Braga e Astorga e que tería 281 miliarios. Seguiría en número a vía 17, con non máis de 80. No terceiro posto estaría a vía 20, con moitos menos que as dúas anteriores. Como punto interesante podemos falar de como os romanos organizaron a actual Galicia e o norte de Portugal nunha soa provincia. Efectivamente, caro Gabri, os romanos tiñan bo ollo. Parece ser que viron unha unidade e un paralelismo entre os povos que habitaban o noroeste da Península Ibérica. E non estaban errados. Co paso do tempo e a sucesión de organizacións territoriais como o Reino Suevo ou o Reino Medieval de Galicia teñen moitas semillanzas coa proposta romana. Sí, e ata a formación do Reino Portugués no ano 1143 podemos dicir que esa liña continuista estaba aí. E aínda así, a liña entre ambas fronteiras será moi fina, tanto lingüísticamente como culturalmente. Pero volvamos á Galicia. Esta estaba formada por 3 conventos, o lucense, o bracanense e o asturicense. E aos romanos foilles moi complicado conquistar esta zona da península, ou polo menos facerse co control total, ao redor dun século. Os galaicos era xente dura de roer, e a pesar de que finalmente os romanos foron capaces de sometelos, tamén se di que moitos mantivéronse á marxe das súas influencias culturais e religiosas e seguiron coas súas formas de vida.
Tamén é curioso ver como a Galicia foi a única provincia romana da Península Ibérica que continuou no tempo. Tanto a tarraconense, a bética como a lusitania desapareceron máis alá dos usos puntuais. Sí, nunca o vira así, pero tes razón. Agora ben, creo que é hora de tratar un dos temas máis bonitos pero difíciles de explicar. Como é que unha Galicia tan similar na súa lingua e cultura e que os romanos viron moi parecidos aos seus povos acaba partíndose en dous na Idade Media e a parte sur acaba formando un reino que a día de hoxe é un país independente? A resposta está en historia, como case todo. No século XIX e comezos do século XX, moitos historiadores non se explicaban como Portugal conseguira ser un reino. Algúns deles, como Claudio Sánchez Albornoz, dicía que incluso fora unha especie de azar histórico. É evidente que esas ideas nos falan dunha historia na que non se conciben as marxes, e só se intenta explicar o presente daquel momento xustificándose co pasado. Sí, Gabri, pero iso tamén acontece hoxe en día. A historia é unha ferramenta moi poderosa, pero restrinxíndonos a este tema, imos explicar do xeito máis sinxelo a formación do reino portugués. Todo comeza na Idade Media, nun contexto de loitas de poder, nobres, monarquía e ata clero. Sí, o clero, case ninguén o sabe, pero a Orde de Cluny tivo un efecto indirecto na formación de Portugal, pero non adiantemos acontecementos. Debemos viaxar cara ao reino de Galicia e León de Afonso VI. Ese monarca tiña unha clara política europea. Así é, miraba sobre todo a Francia, en concreto a familia dos Borgoña. De feito, o propio Afonso VI vaise casar con Constanza de Borgoña, sobrinha do abade de Cluny. E non sei que lle deu a Afonso VI porque tamén vai casar as súas fillas con dous cabaleiros desta casa. Raimundo cásase con Urraca e Teresa con Enrique. Estes casamentos son moi importantes, pois dividen por primeira vez a bella Galicia. Desta forma, Raimundo vai ser conde de Galicia e Enrique quédase co condado portucalense. E aquí, amigos, comeza o tira e a frouxa que tanto estabades esperando, porque o condado portucalense xa non volveu pertencer máis ao reino de Galicia. Non, Enrique de Borgoña vai gobernar o seu condado de xeito independente e vaise distanciar de Afonso VI, ademais expandindo cara ao sur con conquistas contra os musulmáns. Da unión de Enrique de Borgoña e Teresa nace o Afonso Enríquez, protagonista absoluto da independencia de Portugal. Sí, cando morre seu pai, Afonso Enríquez ten claro que quere continuar coa política de seu pai, expulsa a súa nai Teresa e apóiase na nobreza que é máis afín á separación. Deste xeito, Afonso Enríquez vai expandirse cara ao sur para ampliar o seu reino e reproducir as estruturas implantadas entre o Douro e o Miño e así enraizar aínda máis a autonomía portuguesa. Aínda que Afonso Enríquez sexa o primeiro rei portugués, non será cos sucesivos monarcas que se vai formando pouco a pouco o que ata nós chegou, un país moi uniforme. A miña pregunta, David, é unha vez que se forma o reino portugués, xa non hai relación con Galicia? Danse as costas para sempre? En absoluto, Gabri. As relacións humanas continúan e tamén as institucionais, incluso religiosas. Non debemos esquecer que a diócese de Tui tivo territorios en Portugal ata o século XV. De feito, hai algún exemplo de relacións da monarquía e nobreza de ambos reinos. E tanto, podemos lembrar eses intereses que habían parte da nobreza galega en establecer un forte eixo atlántico ou cando Fernando I de Portugal chega a ser proclamado rei en varias cidades de Galicia no ano 1369, incluso chega a imprimir moeda. Ou tamén Inés de Castro, que ten unha das historias máis interesantes da Idade Media galaico-portuguesa. Contamos a xente? Veña. Non hai concordancia acerca do lugar e datas de nacemento de Inés de Castro. Xa fose na Baixa Limia ou en Monforte de Lemos, en 1320 ou 1325, Inés é filla natural de Pedro Fernández de Castro e Aldonza Soares de Valladares, e pasa a súa nenez no castelo de Peñafiel, en Valladolid, co seu tío don Juan Manuel e a súa prima Constanza. Co tempo, Constanza será requirida para casar na corte portuguesa co infante Pedro I, fillo do rei Afonso e primo segundo de Inés. Para cumprir o requirimento, Constanza e Inés, como a súa dama de compañía, parten para Portugal en 1340. Conta a lenda que Inés e Pedro, o infante, fican engallolados un do outro con só se coñecer e inician a súa historia de amor. Esta relación, dende o comenzo, vai contar coa firme oposición do rei Afonso e da raíña Beatriz, que chegan a desterrar a Inés en varias ocasións. En 1345, Constanza morre no parto do seu terceiro fillo. Neste momento, Inés morre desterrada en Albuquerque e Pedro reclama a súa volta a Coimbra. A parella instálase no entorno do convento de Santa Clara e terán 4 fillos, os infantes Afonso, que morrerá ao pouco de nacer, Joao, Dinís e Beatriz. O rei Afonso, influído polos conselleiros Pero Coello, Álvaro González e Diego López Pacheco, ameaza de morte a Inés e recoméndalle o afastamento de Coimbra. Inés desatende a ameaza. No castelo de Montemor, o Vello, decrétase o seu axustizamento e, finalmente, o 7 de xaneiro de 1355,
Ante a presenza dos seus fillos, Inés é degolada no xardín da quinta polos conselleiros do rei. En 1357 mora o rei Afonso e Pedro herda o trono. O rei proponse vingar a morte de Inés. Sabedores disto, os asasinos foxen a Castela. Pedro I negocia co rei castelán o troco das súas vidas polas doutros refuxados en Portugal. Diego López Pacheco foxe a Francia e refúxase na corte de Aviñón. Álvaro González e Pero Coello son apresados e no Palacio de Santarén Pedro I executa a súa morte. Cóntase que nun banquete de festa o verdugo arrincalle o corazón, o primeiro polas costas e o segundo polo peito. Pedro determinou esculpir un túmulo funerario para Inés no mosteiro da Alcobasa. Cando este foi rematado, ordenou trasladar o corpo da amada en comitiva real dende Coimbra ata a nova sepultura. A peregrinación no camiño ata Alcobasa foi iluminada por multitude de fachos en sinal de honra para a raíña Inés. A figura de Inés foi motivo de recreación e lenda ao longo da historia. A través dos textos de Camões chegou a imaxe mítica na que Pedro I ordena a nobreza beixar a man de Inés morta, vestida con galanuras de raíña como símbolo de fidelidade e vasalaxe, antes do seu soterramento. Co tempo, Pedro ordena esculpir o que será o seu propio túmulo na Alcobasa. Coa súa morte en 1367, procedeuse a colocar ambos túmulos pés contra pés, para que, na resurrección tras o xuizo final, o primeiro que visen home e muller fosen o rostro un do outro. A historia e lenda de Inés de Castro e de Pedro I de Portugal segue a ser fonte de inspiración artística e literaria e punto de encontro entre Galicia e Portugal. Durante a Idade Media aínda houbo bastantes tiras e afrouxas entre o Reino de Galicia e o de Portugal. Entre os galegos había nobreza partidaria dun eixo atlántico. Incluso engadiría que a fronteira non existía dun xeito tan forte na mente dos galegos e portugueses. Sabíanse iguais, pero en distintos reinos. Aquí, a experta Blanco Rotea danos a resposta. Como sociedade, eu creo que naquel momento vivíamos unha certa dualidade, non? Por unha parte, entre países que eran irmáns e entre os quais había relacións comerciais, de matrimonio, sociais, de todo tipo, pero que ao mesmo tempo, a partir da construcción da fronteira co Tratado de Alcañices, comeza a sufrir precisamente unha transformación na fortificación, diferente ao que pasará despois, non? Pero sí que xa existe, digamos que a construción dunha fronteira de iniciativa resia, nese caso, que está asociada á construción do Reino de Portugal. Pero esta relación vai mudar co decorrer dos séculos e a formación dos estados modernos, en concreto cando, por destinos dinásticos, o Reino de Portugal se une de Castela baixo Filipe II no ano 1580. Será no ano 1640 que Portugal volve solicitar a súa independencia. Será nese momento de guerra que esa boa relación mude. A virase prodúcese en 1640, bueno, realmente é un pouquiño anterior. En 1580 o Imperio Hispánico anexiona a Portugal, o Imperio de Felipe II, precisamente por unha crise sucesoria. Entón, nese momento, digamos que hai un estado latente, non, de boa relación, pero non tanto, sobre todo por parte da nobreza. E xa nos anos 30, 1630, comezan a escalarse os conflictos, e en 1640 o Duque de Braganza cando toma o Palacio de Ajuda en Lisboa, e comeza esa guerra que coñecemos como Guerra da Restauración. A partir de aí hai unha, digamos, consolidación da fronteira anterior e, sobre todo, iniciase un proceso constructivo que vai a transformar totalmente a relación entre os dous países, polo menos na primeira etapa, na etapa do período da restauración, pero tamén vai comezar a construirse unha nova fronteira que implica unha nova materialidade e unha nova paisaxe. Unha das cousas que a mí máis me chamou a atención cando estudei este período é precisamente que a realidade social mostra unha realidade que é totalmente diferente a que nos contan as crónicas oficiais, podemos decir de alguna maneira, non? Porque, de feito, as sociedades rallanas, as que viven na fronteira, son as primeiras que sofren esa realidade que ven imposta desde a monarquía, non?
E neste sentido, pois aínda non temos exércitos profesionais nese momento, están comenzando a formarse, entón non chegan os recursos por parte da Coroa, e o primeiro que teñen que facer para comer, para moverse, para vivir é ocupar esas aldeas, eses espazos rallanos, non? De feito, ti lees nas crónicas que piden períodos de tregua, porque é necesario recuperar as colleitas, é necesario recuperar unha certa normalidade, non? Pero ao mesmo tempo, neses períodos nos que se para, digamos que a batalla, son períodos constructivos, nos que se reactiva a construcción desa nova fronteira con novas fortificacións. Polo tanto, digamos que hai unha certa contradicción entre o que se exixe desde a monarquía e a realidade que hai na fronteira, non? A pesar de todo, as relacións sociais entre galegos e portugueses continuaron o seu curso. Sí, e por exemplo, temos o caso da inmigración de galegos a Portugal durante todos estes séculos e tamén de portugueses a Galicia. Sobre este tema é especialista o historiador Domingo González Lopo. Estamos diante dunha emigración que ten pasado casi desapercibida, e é verdade. Ten pasado tan desapercibida que, mentras sabemos moito sobre a migración a América e outro tipo de migracións, todo o mundo ten oído falar dos brasileiros, dos habaneros, incluso dos cadistas, aqueles migrantes que foron a Cádiz, a Andalucía, dos sevillanos, prácticamente ninguén ten oído falar dos lisboanos. Tanto é así que, cando mandei a miña proposta de comunicación, houve unha hipercorrección e puxeron lisboetas, onde debería figurar lisboanos. Se credes, podedes escoitar e ampliar información deste tema nas xornadas do Consello da Cultura Galega de Patrimonio Material e Inmaterial da Emigración Galega a Portugal, séculos XVIII e XX, disponible no YouTube. Ten sido utilidade no principio as chamadas honras de ausentes, é dicir, aqueles funerais que se celebraban nas parroquias de orixen polos que falecían fora. E evidentemente estas honras de ausentes proporcionanos unha información, nunca poderá ser cuantificada, é dicir, nunca poderemos falar de números de migración, pero sí poderemos falar da presencia de evolución e sobre todo en ocasións de destinos. Esas son partidas de defunción. A parroquia de Arcos é unha parroquia do Concello de Pontareas na que fai referencia a falecidos en el Hospital Real de Lisboa e as exequias correspondentes que organizou ou encargou a familia. O fluxo migratorio de galegos a Portugal consolidouse no século XVIII, pero xa viña de atrás, e tivo continuidade ata os anos 60 do século XX, é dicir, ata hai nada. Os motivos da migración cara ao país veciño eran fundamentalmente económicos, mas tamén algún político, como na primeira metade do XIX, ou os que fuxían nas levas militares. Sí, pero sobre todo ían buscar traballo. O perfil maioritario dos inmigrantes eran varóns solteiros, analfabetos e que se dedicaban a súa maioría ao sector servizos, taberneiros, augadeiros, transportistas, mozos de corda, que tamén actuaban como carteiros privados de casas de comercio a clientes ou incluso misivas de namorados, criados, arrieiros e un longo etcétera. As zonas de Galicia que máis soportaban a esta migración eran, lóxicamente, as do sur, máis concretamente o sur de Pontevedra e a parte suroccidental de Ourense. Ten toda lógica, pois son as zonas fronteirizas. Sí, ademais, como tamén aconteceu coa emigración de galegos a Argentina, o termo galego en Portugal foi pexorativo ata hai nada. Os galegos eran vistos como mulas de carga, incluso a veces vistos como inimigos e ladróns, pero como xa sabedes, iso acontece dende sempre co fenómeno migratorio, incluso na actualidade. Mais os galegos chegaron a ser un bo número en Lisboa e a comezos do século XX, no 1909, forman a xuventude Galicia Centro Galego de Lisboa. Ramiro Vidal Carrera. O primeiro socio do Centro Galego. Este centro tiene el fin de formar ambiente adecuado para llevar a feliz término la fundación de un centro en que pudiéramos recordar la amada terriña, levantando una bandera de cultura y amor entre todos los gallegos, cultivando la música y el canto regional y, en fin, limar en lo posible las densas aristas de orden social y cultural con que nuestros gobiernos nos dejaban emprender el quizá provechoso, pero siempre triste, camino de la emigración. Aínda que tiña fins lúdicos e culturais, axiña se amplía o seu radio de acción á instrucción como un medio para acadar a integración social e obter mellores oportunidades laborais dos seus membros no país de acollida. Na actualidade, esta asociación de emigrantes galegos en Lisboa mantense conectada coa sociedade galega e portuguesa e manifesta unha continua e mutua consonancia co seu interese polas artes plásticas, a música, a danza ou as conferencias de distinta índole, entre outras actividades. Froito dese interese pola difusión cultural, adoita organizar diversas e variadas exposicións.
Coa chegada do século XX, comeza a florecer unha proximidade co noso país de veciño que xa viña do século XIX, pero que tomará a súa forma máis profunda no século XX. Que che parece se falamos dese cambio de rumbo, Gabri? Genial, o certo é que vai gustar. É moito. O século XX supón o achegamento a Portugal como nunca antes acontecera, sobre todo no plano dos intelectuais, que comezan a estudar o país veciño e ver semellanzas na lingua e na cultura. Ademais, a xeración nos dalle un impulso a esa conexión e interese faise máis notable. Todos coñecemos a frase de Vicente Risco na que di: mentres a historia da Galicia lucense é un fracaso político perpetuo, a de Portugal representa o triunfo da Galicia ideal, da Galicia galega. Sí, o labor dos intelectuais desa época é coñecido e moi recoñecido, pero tamén hai outro protagonista que se cadra moita xente non sabe del e do seu traballo e foi moi importante nesa configuración do mundo lusófono. Estamos falando de Valentín Paz Andrade, o embaixador da lingua portuguesa en Galicia. Valentín Paz Andrade naceu no ano 1898 e morreu no ano 1987. Foi abogado, xornalista, poeta, ensaísta, político e un longo etcétera, que fan desta figura algo especial. Pero sobre todo Paz Andrade destacou por ser o embaixador da lingua portuguesa en Galicia. Paz Andrade viu no Brasil un paraíso prometido e na Galicia a chave para abrir mundos a tentón pechados e que debían ser centrais no desenvolvemento económico, social e cultural. Por medio do diario Galicia, Paz Andrade comeza a exercer un papel que non abandonará, o de mediador entre a Galicia e o resto da lusofonía, incorporando un correspondente en Lisboa. É por medio do seu labor xornalístico que Galicia saberá como noticia de primeira páxina da morte de Guerra Junqueiro e será dada importante cobertura á morte de Teófilo Braga. As novidades literarias portuguesas tamén serán lidas no Galicia, que acolle textos escritos por Xulio Dantas, Leonardo Coimbra e Teixeira de Pascuais. A novidade que achega a biografía de Paz Andrade é que estende esta relación portuguesa a países como Brasil e a colonias como Mozambique. A acción cultural de Paz Andrade é que el sintetizou así: Galicia é fonte, Portugal ponte, e hoxe o Brasil algo que se asemella ao paraíso prometido. O aprecio da cultura e da lingua portuguesa tivo tamén un efecto de retorno sobre a lingua galega, pero que Paz Andrade soñaba un porvir transcontinental. Pero Paz Andrade non foi o único que se molestou en saber máis sobre a lusofonía e colaborar con ela. Ernesto Guerra da Cal tamén foi unha figura clave no encontro entre as dúas linguas e literaturas. Entre moitas cousas, destacou por introducir a Fernando Pessoa en países anglófonos, sendo o primeiro tradutor da súa poesía do portugués ao inglés. Ademais, promoveu a internacionalización do neotrovadorismo galego-portugués e de Rosalía de Castro. Contactou co Grupo Galaxia no ano 1957 e nas súas publicacións xa empregaba un código ortográfico próximo ao portugués. Ademais, no ano 1967 viaxou a Vigo e estreitou relacións co xa mencionado Paz Andrade, del Riego ou Cunqueiro. Dende 1986 foi presidente da Comissão para a Integração da Galiza no Acordo Ortográfico da Lingua Portuguesa e xestionou a presenza de representacións galegas nos encontros de Brasil en 1986 e Portugal no 1990. A nosa lingua, o galego, é moi parecido ao portugués. Ou é o portugués ao galego? Deixemos que esta dúbida resolva a presidenta do Consello de Cultura Galega, Rosario Álvarez. A ver, é unha pregunta que non ten unha resposta clara, porque realmente en toda a evolución lingüística prodúcese unha transformación ao longo do tempo bastante insensible para quen a está a padecer. Agora mesmo a lingua está cambiando e fora de que nos chama atención un xiro, unha palabra, non somos conscientes de como a lingua vai mudando porque fai para ser niño, non? Se iso é difícil cando ti estás vivindo iso, moito máis difícil é facelo cando non tes documentos, non tes grabacións, non tes nada para iluminar ese pasado. O que si sabemos é que efectivamente a lingua latina que se falaba na Galaequia, por tanto, digamos, en grosso modo norte do Douro, esa lingua foi evolucionando e chega un momento en que nós empezamos a atopar indicios escritos de que a lingua xa non é, a lingua que se fala xa non é a lingua latina. E digo indicios porque realmente hai unha transformación que aparece aquí e acolá visible no medio de textos latinos. Están presuntamente escribindo en latín,
vese que aquelo quere ser latín, xa non saben escribir ben en latín, xa hai xiros que non son as da gramática latina e ademais hai palabras que xa non son latinas, porque hai que denominar un entorno, unha realidade que para que eles non saben como se decía en latín, é posible incluso que non houvese palabras en latín para iso, porque son flora, fauna, accidentes, formas culturais que simplemente en latín no Mediterráneo non tiñan por que existir. Entón, imos moi pouquiño a pouco. E os textos galegos medievais están escritos nese latín ata, digamos, o século XIII. No século XIII, tanto en Galicia como en Portugal, como no conxunto da península, afloran as linguas propias, as linguas neolatinas, de maneira gradual, e xa, cando afloran as linguas neolatinas, xa se ve que iso non é xa latín. Pero até ese momento estás escribindo en latín, pero os topónimos, cantidad de referencias ou a realidade circundante están utilizando formas que non son as latinas e que nós, por iso, temos que supoñer que a lingua popular, que había como unha diglosia, non? Había unha lingua evolucionada que é a que fala o pobo e que falan tamén as elites entre delas, e logo hai unha lingua latina que realmente xa só están nas elites culturais e que ni siquiera todos saben escribir. Vai evoluindo o tempo, a política, os reinos vanse modificando, as linguas, por suposto, tamén se asocian moitas veces a eses reinos. Cando se empeza a distinguir o galego do portugués? Pois é tamén unha evolución gradual. Unha evolución gradual porque hai que ter en conta, por un lado, que o distanciamento non se produce de maneira repentina. Hai un momento que a lingua sae dese primitivo territorio situado, xa digo, grosso modo ao norte do Douro, con algunhas especificidades que habería que establecer tanto na liña de costa como no interior, pero digamos norte do Douro, que é o primitivo reino de Galicia, pero cando se produce a separación política, xa o reino de Galicia chegaba moito máis ao sur, non? E foi chegando moito máis ao sur en sucesivas campañas militares, digamos. Non? Entón, hai unha expansión que tamén ten os seus momentos de retroceso, de avance e demais. Cando don Afonso Henriques declara a independencia de Portugal, o Reino de Galicia chegaba moito máis ao sur desa liña do Douro e, por tanto, nos entendemos que aí había xa diferencias territoriais diferencias lingüísticas. Nin todo o territorio situado no norte do Douro era uniforme lingüísticamente, nin todo o territorio situado ao sur era igual que o do norte. Por tanto, aí xa había diferenzas. Que pasa? Que é moi difícil facer como unha dialectoloxía de trazos lingüísticos galegos e portugueses en época temperán, non? Entón, sabemos que cando se separan xa eles tiñan algúns trazos diferenciais aos territorios do sur, pero non había unha gran diferenza, era basicamente a mesma lingua. Que pasa? Que no momento en que se separan políticamente, comeza unha vida independente, comeza unha corte que a corte sempre está onde está o rei. Na medida en que o rei se vai trasladando cara ao sur, a corte está nun espazo meridional que ten características diferentes e, por tanto, a lingua de prestixio vaise conformando pouco a pouco, cada vez con trazos máis meridionais para o portugués, mentres que o galego continúa no norte. A nobreza dese momento, a galega e a portuguesa, unha vez que os reinos están separados, en que lingua se comunicaba? Da lingua que falaban todos que era a lingua galega.
Realmente era a lingua do Reino de Galicia, con características dialectais que podían ser máis ao norte, máis ao sur. Pero era unha única lingua, a separación é posterior, a separación é resultado de séculos de separación social, política, económica, etc. Non? Pero nese momento da separación todos tiñan o sentimento de que falaban a mesma lingua, porque tampouco as diferenzas no conxunto da península eran tan notables como son neste momento, nin había tanta consciencia desas diferencias. Falaban en lingua vulgar. É bastante frecuente que a diócese de Tui, no seu conxunto, teña a mesma palabra que existe do outro lado do Miño. Así que a diócese de Tui formou un continuo, porque tamén foi unha diocese que funcionou unitariamente ata o cisma de Aviñón. Por lo tanto, aí había unha continuidade tamén jurisdiccional que tamén mantivo características que traspasan o Miño sin ningún problema. Igual que moitas veces atopamos que toda a banda oriental, toda a montaña oriental galega, ten continuidade na montaña oriental portuguesa. Non? Que hai territorios que marcan esa transición léxica entre galego e portugués e que non teñen nada que ver coa fronteira. Entón, hai un continuum bastante notable de base común primitiva que no léxico, na sintaxe, na fonética e demais chega ata ese límite da Galaequia. E logo hai un progresivo distanciamento que se vai colocando en franxas no sentido dos paralelos ata chegar ao mar do Algarve. Imos a Portugal, nós falamos galego e a maioría dos portugueses cambian ao español, ao castelán. Porque nós, a pesar, os galegos, de que vemos semellanzas co portugués, porque os portugueses fan ese cambio? Porque eles pensan que estamos intentando falar portugués ou descoñecen o galego? Creo que é unha mistura de todo o que acabas de decir. Primeiro é unha mostra da cortesía habitual dos portugueses que queren ser hospitalarios, amables, acolledores, etc. Porque fan coa mellor intención, entendo eu. E por qué? Porque non saben que existimos. Non saben que existimos como unha nación con lingua propia, con cultura propia, etc. Eles probablemente pensan que nós estamos facendo un esforzo ímprobo por achegarnos lingüísticamente a eles, non que esteamos falando da nosa propia lingua, porque en canto saben que nós non estamos falando mal portugués, senón que estamos falando en galego, eles realmente quedan sorprendidos e abandonan esa posición. Seguindo por ese derroteiro, máis ou menos, debemos afondar no futuro nas conexións coa lingua portuguesa para tamén nós manter un futuro do galego, ou o futuro do galego é independente das relacións que podamos ter con Portugal ou coa lingua portuguesa? A ver, ningunha lingua e ningún pobo está tan illado no mundo como para que as relacións que manteña con outros non inflúan sobre a súa propia supervivencia, non? Está claro que nin a lingua nin a cultura portuguesa van vir salvar o galego, é dicir, é un esforzo que temos que facer nós como comunidade e, por tanto, ser nós quen dirixe os nosos destinos. Pero é indudable que a posición, o valor económico e estratégico do galego pasa tamén polo feito de ser unha lingua que ten unha conexión directa con todos os millóns de falantes do portugués e a nosa posibilidade de desenvolver actividades en moitos lugares do mundo justamente por esa proximidade lingüística. Iso é un valor extraordinario para o galego, valor estratégico do galego, esa proximidade, esa capacidade que nós temos de establecer conversas de intercambio entre falantes de portugués e falantes de galego sin necesidade dunha aprendizaxe previa, sin necesidade de botar anos de estudo e de treinamento. De feito, se non me equivoco, desde 2016 o Consello de Cultura Galega forma parte da Comunidade dos Países de Lingua Portuguesa. Que se fixo máis para promover ese intercambio, esas conexións co mundo portugués?
Ben, o Consello da Cultura Galega viña tendo conexións e intercambio co mundo portugués e tendo sempre unha liña de acción específica para cos países de lingua e cultura portuguesas, bueno, de lingua portuguesa, porque os outros países teñen cultura portuguesa, mas non tropo, teñen a súa propia cultura, non? Pero que nós, desde o propio nacemento do Consello da Cultura Galega, houbo sempre unha atención específica cos países de lingua portuguesa e unha relación de intercambio. Esa inclusión dentro da CPLP colócanos naturalmente nunha situación millor de colaboración internacional e axuda tamén a que neses países se saiba que existe un Museo da Cultura Galega que se ocupa dunha lingua e unha cultura que é moi próxima deles. Fora diso, pois eu creo que a mudanza que se fixo nestes últimos anos non depende tanto desa vinculación coa CPLP, sino do fortalecemento das accións que levamos adiante nesa liña que leva xa connosco desde o ano 83. Eu nacín en Mos, non moi lonxe da fronteira con Portugal, e cando era cativa, pois xa había televisión portuguesa, coñecía a música de alí e comecei a afondar un pouco máis nesa cultura. E máis tarde, cando me incorporei ao grupo de Fol na Lúa, pois tomei moito máis contacto. Producimos un disco alí, Ondas do Mar de Vigo, en Lisboa. E este grupo, a diferencia de outros grupos, tiña a vista posta non no celtismo, senón na música portuguesa que a min me fascinaba. E ata aquí o vendaval. Lembramos que todos os contidos tratados ao longo deste podcast están consultables e pendurados na web do Consello da Cultura Galega e que podedes acceder a eles en calquera momento. Moitas grazas, vémonos no próximo episodio. Descubre máis voces e ideas en consellodacultura.gal/agora.